O futuro de Lousame está en marcha. O novo alcalde Esteban Ares presentou recentemente as súas propostas para o concello, destacando novos proxectos que buscan mellorar a vida dos veciños e continuar co bo traballo realizado ata agora. Dende o nomeamento de Esteban Ares como novo alcalde de Lousame hai unhas semanas, unha das grandes incógnitas é cal será o rumbo que tomará o concello a partir de agora. Para aclarar isto, o alcalde comezou a avanzar algúns dos seus plans, anunciando unha serie de novos proxectos e prioridades para o futuro de Lousame. Destacou a importancia de continuar co traballo realizado até o momento, á vez que se implementarán novas iniciativas enfocadas en mellorar a calidade de vida dos veciños. Bueno, hai que mirar, digamos, as posibilidades de seguir digamos, ampliando esas áreas que fixemos hasta ahora fincapé. Gustaríame, evidentemente, ampliar servizos de cultura máis, digamos, hacia todos os públicos, xa non só hacia, digamos, facer unha variedade de idades, hacia adultos, xóvenes e incluso actividades tamén para bebés. O novo concello tamén plantexa investir en políticas centradas na natalidade, unha área crucial para o futuro demográfico do concello. Temos que ser conscientes da realidade demográfica do concello, hai que apostar tamén por incluso valorar a posibilidade de implantar políticas de axuda á natalidade, sea con axudas económicas e demais, entonces iremos encaminhado un pouco as primeiras medidas hacia ese proxecto e, digamos, para que a xente que vive aquí ou que queira sentarse a vivir aquí, pois teña unhas garantías de que o concello sempre lle vai axudar e vai ter unha calidade de vida e polo menos que lle guste vivir aquí ou que queiran vivir a Lousame porque é un concello, unha terra maravillosa. Mais aló diso, Esteban subliñou a importancia de avanzar na infraestrutura, principalmente en áreas como o saneamento e a cobertura de internet, que son esenciais para garantir o crecemento e a atracción de novos residentes. Temos que continuar, xa se leva facendo un gran traballo nestes últimos anos, hai que seguir ampliando, dar cobertura total ao saneamento, hai que ter tamén en conta que Lousame ten unha realidade geográfica un pouco complexa porque somos núcleos moi dispersos e claro, a veces para certos núcleos onde hai pouquiñas casas é moi costoso levar ese saneamento, entonces eso oblíganos a ir pouquiño a pouco, pero sin pausa, hai que lograr, digamos, dar esa cobertura total e evidentemente o de internet, o que haxa unha implantación total de 5G, que non haxa esas zonas escuras, eso é fundamental e iso hai que seguir peleando cas administracións, peleando co Estado para que, digamos, aposten polo rural, porque o rural non pode morrer, é a base de todo, entonces aí temos que pelexar dentro das nosas posibilidades e co resto das administracións para que a Lousame non lle falte de nada e, digamos, sexa un lugar no que vivir con todos os servicios e comodidades. O futuro de Lousame pasa por estas e outras medidas que buscan crear un concello máis accesible e atractivo para todos, sen deixar de lado as necesidades históricas dos seus habitantes. E hai que seguir avanzando, non se pode deixar de lado, hai que conseguir pouco a pouco, se a financiación non lo vai permitindo, pois alixeirar todas esas políticas, porque son fundamentais para asentar poboación e lograr traer que xente queira vir a vivir aquí, porque a verdade é que temos un concello que se pode vivir con unha tranquilidade que é maravillosa, un pouco afastado desos núcleos urbanos a veces que son demasiado estresantes, pero evidentemente a xente aquí ten que ter unha calidade de vida e uns servicios mínimos e iso é o que hai que conseguir completar ao máximo no maior brevedade de tempo posible. O novo goberno de Lousame inicia un camiño de transformación co obxectivo de mellorar a calidade de vida dos seus habitantes e garantir que o concello continúe crecendo de forma sustentable e accesible para todos.